Bueno, se falamos de feminismo, eu creo que en Allariz hai un antes e un despois de crear unha gran rede de mulleres en todo o municipio. Allariz fai moitos anos empezou a sacar as mulleres da súa casa, a crear redes, a crear aquilo que nos homes xa existían a través de peñas gastronómicas ou de peñas deportivas ou demais, non? E, por tanto, usaría xogar a partida, por pôr un exemplo, non? Eso non existía no ámbito femenino, as mulleres estaban máis relegadas no fogar e cando salían acompañadas de homes, non? E nós o que procuramos e o objetivo que nos marcamos é, nunha primeira fase, sacalas a rúa, sacalas a espacio público e que elas tamén tuveran as súas propias redes, non? E eu creo que é das contribucións máis importantes que fixemos, porque a partir de aí foi posible facer e poner en marcha outros programas máis novidosos e outros programas xa diferentes, pero que previamente necesitaron eso, non? Crear esas redes femeninas.